En este contexto de transformación digital continua é obvio que precisamos de ferramentas, xa o apuntaba o director da Antega. Dende hai moitos anos aquí en Galicia estáse a traballar nesas ferramentas, ímonos a centrar nunha que é fundamental, porque precisase un marco que forneza os aspectos normativos, os aspectos éticos, porque tamén é un reto ético. Hai que dotarnos dunha estrategia. Galicia ten unha estrategia, a Estrategia Galicia Digital 2030, que nos vai a explicar en máis detalle Adrián Lence, que é o director da área de Tecnoloxía de Galicia da Antega. Adiante. Hola, que tal? Bos días. Bueno, é un honor para min estar hoxe aquí na Escola Técnica Superior de Informática de Ourense nesta xornada de ciberseguridade que por primeira vez facemos aquí nesta provincia. Eu vou vos falar basicamente destes tres puntos que poñemos aquí porque creo que a maior parte do colectivo que está hoxe presente aquí, pois, polo que vin nas inscripcións, son basicamente estudiantes da Escola de Informática desta universidade, pero tamén rapaces de formación profesional de aquí, principalmente do Concello de Ourense, e que, polo tanto, pois, probablemente non coñezades cales son as funcións e a labor que fai o Nodo Galego de Ciberseguridade. Entón, primeiro falarei unha brevísima descripción de que é o Nodo para xa entrar máis polo miúdo nas funcións que ten feito nestes 2 últimos anos dende a súa constitución e o que temos previsto facer. Bueno, o Nodo Galego de Ciberseguridade como xurdiu? Pois resulta que por ali por finais do ano 2019 fixemos unha consultoría onde entrevistamos, nos puxémonos en contacto con máis de 100 entidades que traballan pola ciberseguridade en Galicia, empresas privadas, centros empresariais, universidades e, por suposto, administracións públicas. E como resultado desta consultoría, pois fixemos un informe de conclusións que está publicado na página web da Antega e do Nodo de Ciberseguridade, e unha das principais conclusións a que chegábamos era que era necesario unha estrutura de cooperación público-privada para coordinarnos en materia de ciberseguridade. Se ven a coordinación entre as distintas entidades é imprescindible en calquer ámbito da vida, o certo é que no ámbito da ciberseguridade é absolutamente imprescindible porque, como ben sabedes, os problemas son globais. Pois nese momento, en plena pandemia, fomos quen de conseguir aunar esforzos e comprensión por parte de todas as entidades con as que puxemos en contacto. Conseguimos que as 4 diputacións provinciais, a Federación Galega de Municipios e Provincias e incluso institucións a nivel nacional como o Centro Criptolóxico Nacional ou o Instituto Nacional de Ciberseguridade, e mesmo a Xunta de Galicia, asinaron un convenio que foi o comenzo do Nodo Galego de Ciberseguridade. Este comenzo por institucións públicas abriuse a todo o sector privado e, como vedes aquí nesta transparencia, pois xa temos máis de 55 entidades, tanto públicas como privadas, onde están representados pois todo o que ten algo que decir no ámbito de seguridade en Galicia. Dende empresas multinacionais que traballan en Galicia pola ciberseguridade, empresas da demanda, as grandes empresas galegas están todas aquí, prácticamente, empresas que non son de ciberseguridade, pero que necesitan da ciberseguridade, tamén empresas do ámbito legal, empresas de todo tipo. E, por suposto, centros tecnolóxicos. Está o Centro de Ciberseguridade Industrial de Galicia, está en colexios profesionais como o Colexio de Enxeñeros en Informática de Galicia, o ISMS Fórum, etc. É dicir, hai unha representación moi grande dos que traballamos pola ciberseguridade na nosa comunidade autónoma. Imos, entón, a falar un pouquiño das distintas actividades que vemos desenvolvendo dende o Nodo de Ciberseguridade de Galicia. Ademais de asinar convenios con múltiples entidades, colexios, profesionais, Centro de Ciberseguridade Industrial, a Fundación Good Job, etc., pois temos outras moitas actuacións das que vou entrar
de forma moi resumida nestas transparencias que vedes aquí na nosa presentación. Nestes 2 últimos anos xa temos participado máis de 20 encontros de forma activa, con ponencias, con inauguracións, etcétera, porque tamén creemos que é importante darnos a coñecer, non? Como estamos facendo tamén nestas xornadas. Tamén promovemos o estudio, a elaboración de informes. Antes escuchei a Julián dicir algúns datos que son precisamente do Estado da Ciberseguridade de Galicia do ano pasado, que fixemos con este informe, onde se indica que incluso as empresas pequeniñas de 10 traballadores ou máis demandan xa, o 30% delas xa demanda perfis de ciberseguridade. E, por suposto, o Encontro de Ciberseguridade de Galicia. Xa levamos 2 edicións, este ano vai a terceira. Esta é unha especie de spin-off da que imos facer o 2 e 3 de novembro deste ano. E gustame remarcar sempre este encontro porque é un encontro de referencia en materia de ciberseguridade en Galicia. De feito, é xa un referente tamén a nivel nacional. Por qué? Porque aquí están recollidas intereses tanto das administracións públicas como das empresas e como da cidadanía. Hai intervencións propias para as empresas galegas, hai intervencións propias para as administracións. Estamos especialmente orgullosos da parte da cidadanía que, como vedes, ten un crecemento do doble con respecto á primeira edición de 2021, pasando de 2.100 escolares participando neste encontro a través dun concurso de ciberseguridade a máis de 4.000. Outro dos aspectos que naquele informe que fixemos a finais de 2019 se concluiu, de feito foi con un 99% de todos os entrevistados, era que a principal inquedanza en Galicia era a falta de concienciación en materia de ciberseguridade, tanto por parte das empresas galegas, das PEMES, como por parte da cidadanía. E por iso, a parte de concienciación, témola no ADN do nodo. Un dos proxectos de concienciación e sensibilización de cara á sociedade máis relevantes que temos feito nos últimos meses, non leva ningún ano, empezamos en finais de outubro do ano pasado, este que temos aquí, que ademais é un éxito con unha galega de aquí da provincia de Ourense, de Verín, que é Esther Estévez, que seguramente moitos de vos coñecedes porque co seu programa Dígocho Eu, pois ten moitísimo éxito. De feito, foi o premio Mestre Mateo de mellor comunicador ao ano pasado e volveu ser este ano. Ademais de recibir o programa de Dígocho Eu, o premio ano pasado de mellor programa de televisión. Aquí temos unha pílula semanal, que ata agora viña sendo os domingos e agora é os luns, unha pílula semanal con esta comunicadora excelente na que temos conseguido, xa vos digo, simplemente nestes últimos 8 meses, 2,8 millóns de visualizacións. É certo que unha visualización en TikTok pois conta un segundo de visualización, pero, bueno, as cifras son son moi elevadas, sobre todo tendo en conta que é ciberseguridade. É dicir, que, como ben sabemos, é un ámbito moi concreto que non a todo o mundo lle interesa. Ademais disso, pois temos entrevistas nese convenio que temos coa Televisión de Galicia todos os meses nos seus distintos programas con xente de referencia en materia de ciberseguridade. E tamén estamos traballando nunha campaña de concienciación en todos os medios de comunicación, tanto na prensa, escrita e digital, redes sociais, radio e televisión. Outro dos aspectos que me gusta mencionar é o portal de ciberseguridade galicia.gal, que acaba de ponerse en marcha, onde está toda a información. Hai un apartado específico para todo o que se fai dentro do nodo de ciberseguridade de Galicia. Recomendo que entredes e que lle botedes un ollo. Aí podedes ver estes vídeos recopilados, todos ben ordenadiños, de Ciberester, de ciberseguridade por Esther Estévez, pero tamén as ponencias que vamos facendo no encontro de ciberseguridade e moitos outros recursos, como os informes que vos teño comentado que falamos, incluso o resumo executivo das actuacións do nodo.
E logo temos un apartado específico para cada un dos colectivos aos que vamos dirixidos, é dicir, un apartado específico para o colectivo da cidadanía, un apartado específico para o colectivo da administración pública e un apartado específico para as empresas, principalmente dirixido ás PEMES galegas. E por último, mencionar que hai tamén un apartado de actualidade e de novas e de axenda onde podedes ver non só no apartado do nodo do que se fai dende o nodo, formacións, concienciación, etc., senón no apartado xeral todas as formacións que en Galicia se dan en materia de ciberseguridade ou de concienciación. Por lo tanto, invítovos a que entredes porque é un portal de referencia para que todos aqueles que estáis interesados na ciberseguridade podedes acceder a él en todo momento ver todo o que se fai en Galicia nesta materia. Comentaba Julián anteriormente unha inversión de 20 millóns de euros aproximadamente, 19, casi 20, máis IVA, nun proxecto de moita relevancia no que estamos traballando con a Comunidade de Valencia e a Comunidade de Cataluña, e o INCIBE, por suposto, que é quen pon os cartos. Este proxecto é de 58 millóns de euros, un tercio máis ou menos para cada comunidade autónoma, e aquí a Galicia tócalle liderar a parte de transporte intelixente, orientado sempre a ciberseguridade. Ciberseguridade no transporte intelixente, é dicir, temas de automoción, temas de UAVs, temas relacionados con calquera aspecto de ciberseguridade no transporte. No proxecto concreto de Galicia, pois imos facer unha rede de laboratorios de ciberseguridade. De feito, prevemos que o núcleo central este aquí na provincia de Ourense, en San Cibrao das Viñas, no Centro de Excelencia de Ciberseguridade de Galicia, e, por suposto, haberá outros centros ao longo do territorio galego que permitirán ás empresas que teñen produtos que teñen conectividade probar os seus produtos desde o punto de vista de ciberseguridade e pasar procesos de certificación. Vai acompañado isto coa creación de centros demostradores asociados a estes laboratorios para conseguir xuntar a oferta e máis a demanda, non? É dicir, que os posibles clientes podan ver que efectivamente estes produtos que aquí nestes centros demostradores se presentan pois teñen probada de forma axeitada a súa seguridade. Pero non se vai centrar solamente nestes dous aspectos, senón que, como comentábamos antes, queremos facer moitísimo fincapé na parte de formación e concienciación. Neste sentido, estamos a traballar coa Consellería de Educación, coas 3 universidades galegas e con centros de formación, tanto os que están asociados á Xunta como os que están para a cidadanía, como o Centro de Novas Tecnoloxías de Galicia, para dar formación e certificacións en materia de ciberseguridade. Estamos en Ourense, como non, falar un pouquiño do Centro de Excelencia en Ciberseguridade. Estamos a piques de rematar xa o que é o proxecto de execución deste centro, que xa se estima nunha inversión próxima aos 6 millóns de euros, e a verdade é que vai ser un centro de referencia, un centro que vai contar con máis de 2.000 metros cuadrados, dos cales unha boa parte vai ir destinada á parte empresarial e á parte de concienciación á cidadanía. Na parte empresarial vai estar aquí un cuarto deste centro, vai estar única e exclusivamente dedicado a estes laboratorios e centros demostradores do proxecto que comentábamos antes, do proxecto RETECH. Outra cuarta parte vai estar destinada ás empresas, é dicir, zonas de coworking, zonas de lugar de empresas, para fomentar ese networking entre empresas, ese Silicon Valley pequeniño que tenemos aquí no ámbito da ciberseguridade para facilitar o intercambio de información e a colaboración entre distintas entidades. E, por último, lóxicamente, contará con un SOC que dará servizo aos 3 ámbitos que comentábamos antes, administracións públicas, cidadanía e empresas. Como comentaba antes,
temos eses tres ámbitos, cidadanía, administración pública e empresas. No ámbito da cidadanía, que outros aspectos temos feito? Bueno, pois, estamos potenciando o tema do fomento das mulleres no ámbito da ciberseguridade. É unha porcentaxe moi baixa, necesítanse, como comentaba Julián, para o ano que ven, 80.000 postos novos de traballo en España, dos quales unha boa parte tamén van ser en Galicia, e poderíase paliar facilmente con perfis do ámbito feminino. Por suposto, como comentábamos no portal de ciberseguridade.gal, vamos tamén estamos contando xa dende fai un ano, pois con unha recopilación de toda a formación que se fai en materia de ciberseguridade, formación e concienciación. Máis de 35 oportunidades promocionadas neste último ano. O concurso de ciberseguridade no cole, que sigue sendo un éxito, con máis de 4.000 alumnos traballando en el. Antes comentaba que na parte da cidadanía estábamos a traballar con Consellería de Educación. Bueno, pois a Consellería de Educación estamos promovendo, parece que hai boa por disposición, para que aquí en Ourense haxa un curso superior de ciberseguridade no ámbito de formación profesional, que existe no norte, nas provincias de Coruña e Lugo, e non existe no sur, tamén en Pontevedra, queremos na provincia de Pontevedra, que creemos que aporta moitísimo valor, sobre todo tendo en conta pois, que aquí vai estar tamén os centros de excelencia en ciberseguridade e que se vai crear un polo neste senso. Cando falamos da cidadanía non nos diriximos só a xente xoven, que sabedes que temos bastantes temas para este colectivo, sino tamén a xente xenio. No anterior encontro de ciberseguridade fixémoslo un pouco como piloto, unha xornada específica para o colectivo senior. Tiñamos dúbidas de que se enchera, pois se encheu con un grado de satisfacción moi alta. E a raíz diso, o que estamos a facer é aproveitar a rede de aulas CEMIT, a rede de aulas que está dispersa por a maioría dos concellos de Galicia. Temos unhas 100 aulas repartidas por toda Galicia, para acercarnos a xente maior e que a xente maior poda asistir a esta formación específica. Xa vedes que a verdade é que é un placer contar con esta xente, porque a calificación que nos dan nos cursos sobre 5 puntos é de 4,9, co cal a verdade é que demóstrase que están sacándolle proveito. Este ano constituímos dentro do nodo de ciberseguridade o grupo de traballo específico para a cidadanía, onde temos xa 15 empresas que están traballando para facer labores de concienciación e formación de forma gratuita para este colectivo. Estamos traballando, imos empezar a traballar agora coas AMPAs, coas asociacións de nais e pais de alumnos, para concienciar en materia de ciberseguridade a colectivo estudiantil, pero tamén faremos talleres prácticos, que os rapaces leven os seus dispositivos tecnolóxicos, móvil, portátil e demais, e vexan como protexerse e como poden ser hackeados de forma práctica. E, de novo, fomentaremos o impulso, daremos formación e concienciación en materia de impulso da ciberseguridade para o papel da muller na ciberseguridade. E no ámbito da educación estou especialmente orgulloso porque, como vedes aquí, neste último ano, nestes últimos 12 meses, xa temos chegado a máis de 110 centros educativos mobilizando formación e concienciación en máis de 3.000 escolares, co cal, bueno, pois son cifras moi significativas, tamén cun grado de satisfacción moi alto. O ano pasado xa creamos o grupo de traballo de empresas, onde participaron 20 empresas dando formación e concienciación. Tamén vedes con un grado de satisfacción moi alto, e con máis de 500 profesionais inscritos en 20 seminarios, en 20 formacións. E no ámbito da administración pública, pois tamén temos moitísimas actuacións, non? Dende temas tan básicos como as pílulas mensuais ou quincenais que facemos a todos os funcionarios da Xunta de Galicia, como poden ser tamén, pois, os cursos que facemos a través da EGAP, da escola, das distintas escolas das administracións públicas, pero son moitísimos cursos, pero gustaríame remarcar estes dous: o curso superior en ciberseguridade, no que ten unha participación e unha involucración altísima ao Centro Criptolóxico Nacional, o que sempre agradezo a súa implicación,
que xa vamos pola terceira edición, en cursos superiores de máis de 100 horas, o curso superior de protección de datos, que sempre contamos co apoio da Axencia Española de Protección de Datos, e no ámbito das administracións locais galegas, pois temos un proxecto moi grande, un proxecto que empezou a finais de 2021, que leva xa, polo tanto, un ano e medio, cunha inversión de 2,9 millóns de euros, e onde, pois, a día de hoxe xa contamos coas 4 diputacións provinciais que, como sabedes, dan servizo aos concellos de menos de 20.000 habitantes, pero xa dende xaneiro deste ano puxémonos en contacto con todas as entidades de máis de 20.000 habitantes para involucralos neste proxecto e darlles servizo, dos cales xa temos a 14 concellos de máis de 20.000 habitantes participando. Os datos, bueno, non os vou ler, pero remarcar 189 millóns de eventos diarios que supervisamos das entidades locais. E no ámbito da administración autonómica, bueno, pois tamén gustame sempre remarcar a implantación das ferramentas do CCN, que todos os anos estamos crecendo nos distintos indicadores, sobre todo no de notificación de incidentes de ciberseguridade, non porque teñamos máis, que tamén os hai, senón porque temos unha concienciación maior a hora de notificar estes incidentes para poñelo en coñecemento de todas as autoridades. Especialmente orgulloso das certificacións do ONS, 9 que acabamos o ano pasado, 3 que estamos xa en fase de acabar este ano, as múltiples auditorías, aquí poño 20 nos últimos 5 meses, auditorías, pero facemos moitísimas máis porque todas as aplicacións que se desenvolven na Xunta de Galicia pasan unha auditoría previa de seguridade antes de pasar a produción, estamos a falar de máis de 200. E para rematar, quería vos comentar pois as liñas de traballo xenéricas nas que dende o nodo imos traballar. Como comentaba antes, formación e concienciación será algo que lle daremos continuidade e reforzaremos polos motivos que mencionaba antes, porque co 20% de inversión conseguimos o 80% dos resultados. Colaborar é un aspecto que está no ADN do nodo de ciberseguridade, traballar de forma colaborativa cos distintos entidades para acadar mellores resultados, por suposto, a posta en marcha do Centro de Excelencia en Ciberseguridade de Galicia, co proxecto RETEX, pois non o mencionei antes, pero tamén financiaremos proxectos de I+D+I no ámbito da ciberseguridade, impulsar a Galicia como parte dos centros europeos de ciberseguridade de Galicia, posicionar a Galicia non só en España, senón en Europa no ámbito da ciberseguridade. E, por último, de cara á administración pública, lóxicamente, o punto de formación e concienciación se repite porque é chave, pero queremos potenciar o CSIR.gal, que desde 2018 temos en Galicia, para extender os servizos e cada vez xogar un rol máis relevante. A parte de toda a administración local, estará no Centro de Excelencia de Ciberseguridade de Galicia. Por suposto, mellorar o goberno da ciberseguridade. Estamos a traballar moi cercanamente, prácticamente temos reunións todos os meses coas administracións locais para coordinarnos en materia de ciberseguridade e, deste xeito, dar a coñecer os distintos incidentes e as ferramentas que teñen para poder utilizar, fomentando o uso das ferramentas do Centro Criptolóxico Nacional e tamén facilitando a súa implantación. Por suposto, o cumprimento normativo. Sabedes que o ano pasado aprobouse o Esquema Nacional de Seguridade, o novo Esquema Nacional de Seguridade, e estamos moi comprometidos en que tanto as administracións públicas como as empresas que traballan para as administracións, que son moitas, pois melloren neste ámbito. E, por suposto, mellorar a resiliencia, é dicir, ser capaces de recuperarnos ante posibles incidentes de seguridade, porque incidentes vai haber, eso é seguro, non sabemos cando, pero algún incidente gordo acabará vendo, e o que queremos é, por un lado, mellorar as labores de prevención, minimizar o risco co nivel de madurez que teñamos nas administracións públicas, pero tamén, sabendo que isto vai suceder en algún momento, pois ter capacidade para recuperarnos. Pola miña parte, nada máis, moitas grazas pola vosa atención.